Seguimos o mes co especial Halloween en Galicia. Recomendacións, tips e outras trangalladas. Halloween ou Samaín. Halloween ou Samaín, dependendo se queres dicir ben ou mal. Vale, pois hoxe vamos facer unha cousa moi rápida pero moi necesaria, que é dar ideas para disfrazarse en Halloween ou Samaín, disfraces super terroríficos, Sí. pero moi galegos por outro lado. Que subímolo hoxe, porque inda que hasta o luns non é Halloween, vos sodes un pouco impacientes e hai que darvos as ideas xa un par de días antes. Tem xente é máis impaciente que o ex de Tamara Falcó en First Dates. Calquera que vai a First Dates é impaciente. Tráeme cousa. Tráeme cousa para comer. Porque ti vas a First Dates e danche calquer rastrollo. Se esperas un pouco nun bar, xa che van os rastrollos eses a ti. E First Dates está feito para xente impaciente. Vamos a dar, hoxe en todo mal, 5 ideas de disfraces para Halloween super terroríficas para Galicia. Non pode ser máis galego. No, para ser máis galego Entón, teria que salir Galloso bailando muñeiras. Vamos a compartir a primeira idea, vale? Cantante de orquesta en karaoke. Porque un Non, cantante... casualidade que sale a foto delito da Panorama, podría ser calquera outro. Elito da Panorama. Pensei que era o de Don Limpio. Na foto parece o mismo. O disfraz de cantante de orquesta xa é terrorífico. Pero cantante de orquesta en karaoke, ese xa é super terrorífico. Super terrorífico. Este disfraz incluiría o micrófono, os pantalóns super apretados, seguramente blancos, un repertorio completo de Maluma e outras trangalladas, e a nómina en B. Moi importante. Non inclúe nin as bengalas, nin o curso de inglés para cantar as cancións de Shakira. É xusto de Shakira que non canta en inglés. Eu estaba pensando e día, pero colaba. Porque como non que estaba pensando na Shakira boa. No, eu como non se lle entende a Shakira ao falar, dicía, hostia, estará cantando Shakira ahora en inglés e eu non me enterei. Eu teño que dicir unha cousa, todo isto son ideas nosas, nós roubamos por internet. Non pensedes que somos aquí en Malicia Noticias, Estuvemos toda a tarde dedicándolle a isto, toda a tarde, media hora. Faime gracia que poña Adult Shy Costume e porque Lito non ten un tamaño de adulto. Esta sería a nosa primeira proposta. Disfrazarse de cantante de orquesta en karaoke. En karaoke. Recordemos o matiz en karaoke que é super terrorífico. Claro. Pois imagínate que estás... Recordemos que ademais, si aos cantantes de orquesta molestei muitísimo música para cantar, entón un karaoke... que eu nunca estuve nun karaoke, pero contáronme. E non hai nada peor que estar nun karaoke facendo gilipollas e divertirte e que veña alguén que sabe cantar. E que iso é, me cago. Pero os karaoke son super necesarios porque senón onde vai a xente que quere salir en bamboleo. Seguinte proposta, vale? Imos facer un top 5 de propostas de disfraces terroríficos en Galicia. Este sería o número 5, agora vamos con o número 4. Xogador do Depor! O disfraz de xogador do Depor inclúe un abono no Praio Club, incluye un balón, non sabe usalo, pero incluye un balón, incluye excusitas. É unha afección que está ata o carallo. Ai, pues bastante equipado vai o disfraz, Sí, leva de todo. Bastante ben. O que non inclúe o disfraz do xogador deportivo é a primeira división e adestrador. Pero bueno, de eso están acostumbrados. Recomendación: se levades este disfraz, non pasedes cerca de Riazor, porque a xente non conoce ao xogador do Deportivo e igual vos meten e vos poñen a xogar. Estaría feo porque seguramente fagades mellor que o xogador do Deportivo. Opción número 3. Obviamente, xogador do Celta. Especial Iago Aspas. Claro que inclúe un corte de pelo dos 2000, inclúe sobre todo moita chulería, un coche de alta gama e un influencer ou un influencer. Depende. Sí, depende do que lle gusta cada un. Sempre ten un influencer ou un influencer cerca aos xogadores de calquer equipo de fútbol. Perdonar que este chamando fútbol ao Deportivo e ao Celta. Era a costumbre. O que non inclúe este disfraz son títulos, graduado, nin o dinoseto. O que si te disfrazas do xogador do Celta, o que lle combina ben, por exemplo, é que o resto dos colegas se disfrazan do combo dominicano. Non desentona. O disfraz do xogador do Celta está no número 3 de mellores disfraces de Halloween en Galicia. Correcto. Xa está en mellor posición este disfraz que o que estuvo o Celta nunca.
No número 2 de disfraces terroríficos en Galicia, expresidente da Xunta sexo, expresidente... No! Debería chocar, non? Que se faga o disfraz expresidente da Xunta sexy. Pero, como xa hai todos os disfraces sexys... Claro, o disfraz de expresidente da Xunta sexy inclúe un xersei de cuellito alto, e seguramente de lana, deste que pica e sudas moitísimo. Sabes o malo do cuellito vuelto que pica? Que se che pon o cuello rojo e o expresidente da Xunta sexy non pode llevar nada rojo. Tamén leva incluído un bote de perfume Brummel, Bromel. unha casa en Madrid e moitísimo sex appeal. Que todo isto pode ser expresidente de Xunta ou Pablo Motos, Que calquera digo dos eu? dous. Se o disfraz inclúe sex appeal, por que non lle puxeron ao modelo da foto? O que non inclúe este disfraz é o Celga 4, nin ningún outro Celga, nin Parco. Porque xa supoño que terá conocidos que... Digo eu, digo eu. Xa ten no de que, para que queres se xa ten que non teña? Só é algo mellor que ter un barco. Ter un amigo con barco. Sí, efectivamente. Pasa o mismo carmozas. Non é? Se cho deixa usar. Vamos, co disfraz que está no posto número 1 de disfraces terroríficos para Galicia. O disfraz máis terrorífico de O Galicia, máis terrorífico, do que máis medo podes meter e do que triunfas en calquera festa de disfraces de terror. Presentadora do luar. A foto é dun modelo. Calquera pode pensar que é unha presentadora que houve de verdade no luar. Podría ser. Porque eso pasa con calquer muller en traxe de noite que diste, esta tipa presentou o luar. Que inclúe un Xosé Ramón Galloso, Non pode faltar. un micrófono, un vestido de esfera porque o Zara faise demasiado. Inclúe o repertorio completo de Azúcar Moreno e posiblemente do Consorcio. E clases de baile regional. Moi útil. Porque non podes estar presentando o luar e non saber facer un punta talón punta. Non é así. Si é así, no claqué. Ahora vou sacar o carné, un picado normal, un picado por delante, un punto, algo tras que saber. Que é moi importante, son clases de baile regional, non tens que aprender a bailar a facer baile regional, simplemente tens que aprender a aparentar. Enseñache a poñer os brazos para arriba e a moverte así máis nice e listo. Como túa tía nunha boda. Efectivamente. Que se abre má. Que me fai gracia que non saben bailar, non teñen nin puta idea de bailar, pero levantan os brazos como en plan, anda unha gaita, ping, sabes, como tu matino, me está sonando unha gaita, ping. Eso está. Que non inclúe o disfraz de presentadora do luar? Tempo para falar. Recordemos, incluíu Xosé Ramón Galloso. Claro, ou unha cousa ou outra. É que non inclúe tampouco colaboracións en Instagram. Non, Polo menos pagadas. As colaboracións pagadas son o que son colaboracións. O outro é que che regalan roupa. Outro é facerlle favores a amigos con tiendas. Sí, efectivamente, claro. Podes preguntar de cal te vas disfrazarte? Sí, por supuesto. Eu voume disfrazar de expresidente da Xunta sexy. Porque teño un xersei por aí do ano 2002, que era cando se levaban as raias esas hacia abaixo. Pois vou che dicir unha cosa, moi ben escollido. Sí? Vai che ser máis fácil ser expresidente que ser sexy, pero... Picaríame e diría que ti podrías ir perfectamente de presentadora del lugar, non tendrías nin que cambiar. Pero non o vou facer. Recordar que nos metimos co Celta e co Deportivo porque non tuvemos tempo para meternos con máis. E non facíamos do Lugo, do Ferrol, do Coruxo, do Madrid, do Barça, pero hai tempo limitado. Quero facer un disclaimer tamén do disfraz do Deportivo. Puxemos a Alex Bergantiños. Non queríamos focalizalo nel. O que pasa é que non conocemos a ningún xogador deportivo. Entonces... No, a ver, o que pasou co foto de Alex Bergantiños é que iba a poñer unha foto de Lucas Pérez e non me din cuenta de que xa non está no Deportivo. Entón é como, fijo que sí que sei que está. Vamos tirar a tablero. Bueno, dicir que se vos gusta moito este contido, queredes que fagamos máis, pois xa sabedes, ir mandando billetes de 20 euros e xa diremos nos para. Pois hasta aquí o especial disfraces de Halloween ou Samaín en Galicia. Super terroríficos. Super.
Súper. Chao, sí. Chausis.